Ben, pois, hola a todos, xa me presentaron antes. Primeiro, por suposto, agradecer a Consello da Cultura Galega, en particular a Rebeca, a invitación e, sobre todo, o feito de propor ese tipo de actividades. A verdade é que eu, como arqueólogo, vexo que siguen sendo moi necesarias e é fundamental divulgar e que aprenda, ademais, non? Bueno, enlazo coa introducción que fixo Adolfo e, como el ben decía, me vou centrar na parte occidental, que é a parte onde se iniciaron as excavacións e logo chou rematar coa parte oriental. Alguna obviedade. Son salinas de evaporación solar e, por tanto, como se decía tamén, algunhas cousas repetirei probablemente algunhas das imaxes tamén, se produce por evaporación polo efecto tanto do sol como da brisa, como do aire, non? E iso son salinas que en Galicia non tiveron unha perduración, as antigas, desgraciadamente, sin embargo, en outros lugares, como esta imaxe que é do sur da Bretaña francesa, sí que a tiveron. Entón, na interpretación, tanto do funcionamento como das ferramentas que se utilizaban, como en xeral, do mantemento e outras moitas cuestións, tiramos moito desos paralelos etnográficos, tanto de Portugal como de Francia, en particular da Bretaña. Non me paro aquí, simplemente a importancia de Sal, esta mañá o comentamos, non? Poñerse en situación en canto que é o sal non é baladí, realmente non é o mesmo a situación actual, onde adquirimos sal por un precio moi baixo en calquera tenda, en calquera supermercado, do que costaba en aquel momento, non? Por isto chegou a haber tamén pagos en sal, o salario vende aí. Bueno, como decía, este é unha imaxe tamén da Bretaña francesa, das salinas de Querrán, que é o sur da Bretaña, e é un sitio de onde, como digo, tiramos moita información, utilizamos moita información. Se ben falamos de sal e da salina, tanto antes como despois, estamos metidos nunha secuencia estratigráfica e nun xacemento que ten máis vida, que empeza como mínimo no século II antes de Cristo, con esas ánforas que nos aparecen por debaixo da salina e que nos están falando dese intercambio comercial, esos fragmentos de contenedores, que son as ánforas, e unha vez que a salina queda abandonada e se sedimentan distintos materiais encima, arsilas, lafiza e demais, a partir dese momento o que se produce tamén é outra ocupación con a necrópole. Non me estendo máis, simplemente que esa estratigrafía xeral, por suposto que ten o seu refrendo, é un gran xacemento, e ese gran xacemento ten unha estratigrafía relativamente uniforme. Pero realmente o que facemos é compoñer un puzzle, en efecto. Estamos nun entorno urbano, é moi distinto a arqueoloxía urbana que a arqueoloxía que se practica nun entorno rural. Temos moitas interferencias que son o urbanismo, as construcións e moitos datos que desaparecen e outros que en realidade podemos ir a por eles, pero sempre vamos detrás, en xeral, e en este caso foi así, detrás de obras, de construcións. Casi todas son promocións privadas, non? Entonces, os datos que temos nos dan para unha interpretación xeral, pero hai que ser conscientes de que hai moitas preguntas aínda sen responder. E probablemente, máis alá desa explicación xeral, o importante é seguir facendo preguntas e atopar solucións para algunhas das cuestións que temos pronunciado solo teóricamente. Ben, non me paro nesto, que antes tamén vin que o colocou Adolfo, estes dous grandes sectores e esa zona intermedia, non? Da que temos, como antes decía, temos menos información. As intervencións principais, e das que vou tratar brevemente, son as que tedes aquí reflexadas cos seus directores en cada caso. A primeira, por suposto, foi a do Hospital número 5, e a que nos aporta un dato máis septentrional en canto a ata onde chega a Mariña, a Salina, perdón, é a do Parking do Areal. Hai unha zona que está ben conservada e outra que desapareceu. Por outra banda, as que vedes aí como parcelas 13 e 14, con total seguridade nos aportaron o límite sur
remata a salina, que remata na Traspralla, que era unha zona de marisma tamén, non? Unha zona de marisma que, entre outras cousas, serviu para aprovisionarse dun material de construcción que eran as arsilas, coas que fixeron, entre outras cousas, os pavimentos. Ben, nesta non vou parar porque se parou Adolfo un pouco máis, pero é interesante ver nesta superficie. Vamos a ver repetidos todo o tempo unha tipoloxía de pavimentos máis ou menos finita, por decirlo así, onde a arxila ten moita presencia e onde se mestura con gravas para darlle compacidade. Esa arxila o que permite unha superficie impermeable que se delimita con unhas ringleiras de pedras fincadas. Esas ringleiras de pedras, a su vez, temos que entendelas con arxila pechando os ocos, de forma que o que conseguimos é unha superficie estanca, que é o que necesitamos, unha superficie estanca donde ter auga e que vaya facendo o seu traballo tanto o sol como o vento. Hospital 5, a rúa Hospital, actualmente Inés Pérez de Zeta, esa rúa permitiunos empezar a coñecer a salina. Isto é importante, porque realmente non había datos e non se atopa o que non se coñece, e isto é unha obviedade, non? Entonces, pouco a pouco fomos entendendo mellor cales eran os pavimentos, como eran esas delimitacións de cubetas e outros elementos tamén vinculados á explotación do sal. Por tanto, fomos mellorando o coñecemento da arquitectura, desta arquitectura que poderíamos decir hasta certo punto efímera, por as condicións, pola sinxeleza e polas necesidades de mantemento que ten, e a comprendela cada vez mellor. Non me paro máis aquí vedes algo que é recurrente neste sector occidental, que a salina se está construindo, a diferencia de calquera salina que se construye en calquera lado, roturando unha marisma, normalmente están nas desembocaduras de ríos. Aquí tedes un exemplo en Vigo, a salina que hai no Lagares, unha salina de época moderna, que está ao lado da nova depuradora, e que está roturando unha superficie de marisma, exactamente igual que a que hai en Vilaboa tamén, non? Bueno, isto é distinto, as condicións eran boas e entón se instala a salina encima dunha barra de praia que ao mesmo tempo ten orixe mariña, non? Ben, esta é a parcela que está ao leste de onde está hoxendía o Salinae, parcela 13 desa unidade de execución 101 de Rosalía de Castro. Vades a ver que unhas cubetas de gran tamaño, vades aí 6 por 10 metros, un pavimento de arxilas con gravas, moi compacto, e tamén vades a ver algunhas cubetas pequenas ao lado destas grandes cubetas. Hai unha tipoloxía e unha diferencia, distintos tipos de cubetas que obviamente cumplen distintas funcións no proceso de produción de sal. Estas zonas de aquí, que coñecemos entre outros nomes como evaporadores, son zonas onde a concentración de sal na auga é moi elevada. Nestas mesmas se podría incluso cristalizar os cloruros de sodio, pero hai outras que cumplen esta función. Por lo demais, a construcción é sinxela, moi sinxela, como vedes. Isto é un elemento interesante desta salina que se escavou en gran parte da súa superficie e que ao principio xenerou dúbidas. Realmente, nos primeiros traballos con sedafólogos había dúbidas sobre se realmente o que se estaba, o sedafólogo nos decía, no, aquí se está roturando unha marisma e o que se deixa é a parte de abaixo de un paquete de arxilas. Bueno, isto que vedes aquí, esas pedras por aí colocadas, en realidad esas pedras as interpretamos como que son pedras do sistema tradicional para sacar niveles, ¿no? É fundamental que o pavimento da salina sea horizontal. Necesitamos que sexa absolutamente horizontal, ademais de que sexa impermeable. Pois isto, encima da area da praia e debaixo da arxila, foi o que topamos unha vez que levantamos o pavimento na parcela 13. E aquí vedes unha sección, unha vez concluída a excavación, de como funcionaba isto. Aquí vedes ese pavimento, como está abrazando as alineacións de pedras. Esas alineacións de pedras son pedras
de esquisto ou de granito, son os materiais que están utilizando todo o tempo, e a praia, en alguna ocasión vimos que a praia estaba regularizada, como é normal por outra banda. Bueno, os que estiveche desta mañá, esta é unha imaxe ao final da excavación do que hoxe en día é Salinae, non? Isto está feito dentro do edificio que estaba construído onde a salina que vimos nas imaxes anteriores. Neste caso temos hasta tres niveis distintos de cubetas. Esta que está a cota máis elevada, hoxe en día aproximadamente 7 metros e pouco por debaixo da rúa de Rosalía de Castro. Hacia este lado, cara ao leste, progresivamente está a un nivel inferior. Vamos a comentar logo, porque iso ten que ver co funcionamento da salina, que a diferencia de calquera salina das que podamos ver en calquera lado, as salinas tradicionais, non funciona por gravedade, senón que funciona ao revés, remontando a auga. As cubetas de arriba, cubetas máis pequenas, aquí tedes a dimensión 2x4, por casi 5 metros, permiten unha moi escasa lámina de auga, moi escasa, de 3-5 centímetros máximo, e son cristalizadores. Realmente a concentración salina na auga, na salmuera é tan alta que enseguida decantan os cristales, ¿no? E obtemos sal. Hai ademais algún elemento interesante en cuanto a suxeición das pedras, as arxilas que utilizan por fora, e despois, aquí non o vades a ver, pero en dirección a Traspraia o que temos é o final, o que antes vos decía, a transición entre as areas e a marisma que está detrás. Bueno, e o mesmo no aspecto actual que algúns bichedes esta mesma mañá. Bueno, o que antes vos decía, aquí poñemos en conxunto os restos de salina que nos apareceron na rúa ao Porto, no concreto edificio do Porto 14, a continuación parcela 13 e a parcela 14, é dicir, isto sería o Salinae, e hacia lá outro que estivemos vendo antes, non vimos imaxes do Porto 14, que foi unha intervención de sondaxes menos didáctica para traerla aquí. Como funciona isto? O ciclo, realmente o que hai son unidades de explotación, podríamos denominarlo así, que teñen un ciclo que comeza naquel punto ali, no punto máis baixo. Nese punto temos uns elementos moi grandes que hai neste sector oriental apenas identificados. Logo vai ensinar Chus os espectaculares decantadores que apareceron no sector oriental, e a partir de aquí entra auga, nesos primeiros pezas o que se fai decantar os materiales que veñen en suspensión na auga do mar, areas, material orgánico, etc. E hai unha primeira concentración tamén, unha primeira evaporación. E paulatinamente se van subindo, se van remontando, ata chegar aos cristalizadores. Non temos, a día de hoxe, ningún dato que faga pensar que se utilizou algún tipo de ingenio, un tornillo de Arquímedes ou algún tipo de noria, que además sí que están documentadas en algunhas salinas do Mediterráneo, para pensar que o remonte se fixo, como digo, con algún tipo de ingenio destas características. Entonces, o que pensamos a día de hoxe é que realmente o remonte se fixo con cubos directamente, sin máis, non? E en canto ao resto da ferramenta, desgraciadamente non atopamos nada máis. Entonces o que facemos, como antes decía, para comprender o funcionamento e o traballo na salina, é pensar en as salinas etnográficas, que é de onde sacamos, no caso do Salinae, onde sacamos os modelos das ferramentas que están ali expostas, non? Bueno, obviamente, unha vez recollida ou colleitada, que sería o verbo que habría que utilizar, o colleitado sal, de aquí vai ou ben para algún almacén ou ben para directamente para o lugar principal, que son as fábricas de salga que están na beira do que hoxe é Alameda. Estos son os restos da salina que se escavou no parking do Areal, na parte sur, moi cerca da liña de fachadas.
A parte norte estaba moi alterada, está moi destruída, a excavación de Miguel Sartal. Aquí apareceron dúas cubetas que se poden interpretar como cristalizadores, e o que é moi interesante que aquí apareceron uns accesos, uns canos de acceso da auga do mar. Logo comentaremos que hai unha peza que nos falta, da que non temos todavía datos, que é un dique, que seguramente teria que haber, pero estas son as canles que alimentan ese sistema, que empezan nesas grandes pezas ata que rematan os cristalizadores. Bueno, si falamos de puzzle, pues aquí tedes, estas son, si sacamos a ortofoto, si sacamos a planimetría, o que nos queda é isto de aquí. Realmente un podería dicer, bueno, estades imaginando moito, ¿no?, con tan pouco. Bueno, podría ser, se podría aceptar esa crítica se non fora porque é algo relativamente regular, e en todo caso aceptamos que estamos generando un coñecemento obviamente provisional, e que son unha porcentaxe de datos e de metros cuadrados pequeno se consideramos o conxunto. En todo caso, fixademos que nesa distribución temos un arco, e ese arco obedece a topografía original da zona, non é algo casual, ¿no? Os restos do Parque Endareal non estaría máis en conxunto cos de Hospital 5, nos están dando os límites setentrionais, nortes e oeste da Salina. É bastante fiable. E a Salina, no Salinai, nos está dando un límite sur, o cual aquí sí que podríamos decir, a día de hoxe, e además ese entorno está moi excavado, parece que sí que estamos nese límite que dá paso logo a zona das fábricas de Salga. Este é un esquema dunha salina tradicional beretona, por exemplo, e aquí, bueno, se o poño porque para que sabes que hai pezas que faltan, pero o esquema ao final consiste en meter a auga nos grandes depósitos, que son esos decantadores dos que falábamos, e que, neste caso, a auga entra por aquí, dá a volta e chega a esos grandes depósitos de aquí, ¿no? Aí é onde se empeza a depurar, onde se empeza a concentrar. E a partir de aí vai cambiando de depósito hasta que chega, en última instancia, os cristalizadores. Se vai movendo, pero ao final hai etapas. No caso na salina Endareal temos 3 grandes etapas ben definidas e faltan pezas, obviamente, faltan tamén, bueno, esas son as de Guerán, no sur da Bretaña, e como vedes as canles que van alimentando os distintos depósitos. Aquí vedes depósitos, cal é a diferencia? Que funciona por gravedade, desde esos grandes esteros, desde esos grandes depósitos, a auga vai circulando, vai intensificando a súa concentración salina ata que finalmente cristaliza. E este que sería un exemplo máis propio do sur peninsular, con estos lucios, con a tajería e demais, pues, a auga entra aquí temos unhas comportas que dan lugar, que dan acceso ao estero, e a partir de aquí, por gravedade tamén, chega en última instancia a tajería, que é onde finalmente decanta, ¿no? Pero, a marxen do vocabulario, da nomenclatura, que por suposto vai variando de un lugar a outro, as etapas máis ou menos son as mesmas, ¿no? Levado ao noso caso, aquí temos o límite occidental do que falaba antes, o límite sur do que falaba antes, esta superficie traseira, esa gran marisma da Traspraia, que é unha formación natural que podemos ver en Galicia en máis sitios, ¿no? Pues, me ven a cabeza a Carnota, pero bueno, podríamos verlo en máis lugares. E un elemento grande que só temos dibuixado e só temos presente a nivel teórico, pero é que é necesario. Os grandes depósitos se están alimentando por uns canos. Aquí hai mareas, non é o Mediterráneo, entonces necesariamente ten que haber unha regulación do acceso da auga, e máis coas mareas altas que hai en agosto, que hai en setembro. Por tanto, é absolutamente imprescindible que exista ese dique, pero a día de hoxe este dique poderíamos decir que estaría agora mesmo debaixo da Rúa Areal ou por esa zona de ali. A día de hoxe non apareceu nada que podamos identificar claramente con él. Sin embargo, parece que é absolutamente imprescindible. A parte oriental e esta parte central da que temos dúbidas, pero é certo que tamén é a parte da que temos menos información, da que temos menos datos. Por tanto, volvo a decir que agardaremos a novas intervencións. Ben, xa fun adiantando algúns destos elementos que forman
que forman esta arquitectura, ese dique do que falamos, esos decantadores que permiten, hai unha arquitectura que se repite, é interesante ver as características que se van repetindo, que nos axudan tamén a interpretar e a comprender mellor o que nos vai aparecendo en distintos solares, e non só en Vigo. Os decantadores utilizan pedras máis grandes, permiten unha concentración de auga maior, 60-80 centímetros, son grandes balsas, por decirlo así. Os evaporadores permiten 20-30 centímetros, os bichedes esta mañá os que estivechedes no Salinal. Os cristalizadores, que permiten unha lámina de agua moito menor, e se non sería imposible que se decantara, que se producira os cristales. As cubetas pequenas, das que temos aínda dúbidas en canto a súa función, e o almacén ou o lugar de emprego, non? Neste caso, tendo en conta que esta salina está vinculada directamente ás fábricas de salga, temos que pensar que probablemente unha gran porcentaxe da produción se traslada directamente a esas fábricas. Claro, salina para qué, non? Xa o de antes, salina para este sector occidental e esta zona de aquí son as dúas que a día de hoxe están excavadas e coñecidas. A de Marqués de Valladares, 3941, cerca do cruce con Colón, que ten unha parte conservada, tapada, e agardamos que no futuro musealizada. Eso é o que se espera, onde están os tanques de salga. E despois tamén esta de aquí, que non se conservou nada, xa cerca da Rúa Carral, cerca do Casco Vello, pero tamén con un importante número de baterías de tanques de salga. Como vedes, estamos nunha línea de costa. O caso de Vigo mete moito ruido porque toda esta zona de aquí son brecheros para o ensanche da cidade, para o coñecemento de sectores portuarios que se foron producindo a partir de mediados do século XIX. Como ben sabedes, Vigo no século XIX pegou un gran desenvolvemento urbanístico e toda esta zona se transformou completamente. Se utilizamos esta infografía da exposición de Emporio, temos unha foto que pode representar, a grosso modo, pode representar o que era aquela zona de allí. Toda esta zona, supoñendo unha continuidade, obviamente, toda esta zona con salina, e despois a zona de lá onde estarían instaladas a fábricas de salga. Estamos falando desa cronoloxía de século I, século III, por tanto, o castro aí arriba sigue en funcionamento, sigue habitado. Está moito peor coñecido o hábitat que podría haber en ese momento na parte baixa da cidade. Moito peor coñecido e probablemente porque non estaba moi desenvolto. En canto a superficie, bueno, si consideramos que dende o extremo deste García Barbón chega entre Salinas e Salazón hasta o Casco Vello, estaremos falando dunha franxa de 1,5 km. Claro, non podemos decir que esa franxa estivera ocupada por instalacións de forma continua, pero sí que podría ser probable, os datos que temos hoxe en día. Hai que pensar tamén, bueno, isto equivaldría, no caso da salina, mínimo de 6-7 hectáreas, con unha superficie considerable, non? E xa veremos en que acaba. E no caso, e ademais, ao que hai que sumarlle outros elementos, os que normalmente non se fala, pero que son todo o trafego que podría haber aquí, tanto como no plano portuario pesqueiro, como logo tamén na salida desta producción de salga que obviamente non era para consumo local. Por tanto, como xa se dixo antes, pues, o que estamos é ante unha gran área industrial, probablemente das máis grandes do noroeste, das máis tempranas, nese que se xenera a partir de mediados do século I. Bueno, ahora nos vamos a salga. Este sector que agardamos que se musealice antes ou despois, agora mesmo está en construción, está en obras, vamos a decir, esta parte de aquí, o edificio que fai esquina con Colón, e esta zona permanece tapada. Como vedes aquí, isto é un compañeiro, o sea, vedes aí unhas dimensións desos tanques importantes. Estamos falando dos tanques grandes de casi 3x3 e 2 metros de altura, o que xenera 17 metros cúbicos
de capacidade, é moito, e incluso nos pequenos estamos falando dos 9 metros cúbicos. Isto é moito peixe e moito sal. A produción é o habitual nas algas, capas de peixe, capas de sal, e un promedio de 20 días, 3 semanas dentro dos tanques. Non se diferencia demasiado do que se coñece das algas que os aumentadores cataláns puxeron no século XVIII. Un sistema, e moitas delas, afortunadamente, ainda podemos disfrutalas. Aquí o que temos é un patio ao redor do que se articulan esas cubetas que teñen continuidade cara ao leste, debaixo dos edificios, e cara ao oeste, pois non a teñen porque hai un edificio ali que xa ten excavado un soto, un garaxe, e ali non se conservaron apenas nada, non? E hacia o norte, que sería aquela zona de ali, o que temos é a praia. Por ali chegaría o peixe e por ali saldría tamén parte da produción. Ben, aquí tedes agora transposto a os distintos sectores excavados. Estos puntos, aquí está o Salinai, etcétera, o sector oriental, e depois tedes estos puntos de aquí que son puntos que deron positivo en canto a salina, nunhas sondaxes que se fixeron, que fixemos para un parking que finalmente non se chegou a executar, que era a continuación de Rosalía de Castro, ¿no? Por tanto, esos son as superficies que en base as que calculamos as hectáreas das que antes falábamos, verdad? E, sin máis, para rematar, antes Adolfo comentou isto, entón non me paro, pero en concreto nos Salinais se fixeron distintos muestreos que, conxugados cos que se fixeron no sector oriental, pues nos permiten obter esos datos paleoclimáticos que son fundamentales para entender os porqués, ¿no? Por qué se instala, por qué desaparece. Esto podríamos decir que pode ter máis dúbidas. A instalación, desde logo que sí. E aí me gusta neste caso contrapoñer o que ocurre coas salinas medievais, por exemplo, galegas, ¿no? Que teñen unha produción deficitaria e é necesario importar de Aveiro, da Carse do Sal, según as circunstancias políticas, ou ben da Bretaña francesa. Por que desaparecen? Bueno, podría decir, efectivamente, hai uns cambios climáticos que complican as cousas, que xeneran, que favorecen unha sedimentación tanto mariña como continental, pero tamén é certo que estamos no século III, que é un século complexo no mundo romano. Sin máis, isto que quere decir é que ainda hai moito que estudar, hai moito todavía que definir en canto a morfoloxía, funcionamento, ainda temos dúbidas, pero moito máis todavía en canto a todo o que está alrededor da produción de algas, hacia onde sale, exactamente de que cantidad estamos falando, e tamén exactamente os porqués e os motivos da desaparición desa salina e desa produción en ese momento. Ben sabemos que hai produción de salga en un momento baixo imperial, no século III, no século IV. Antes temos enfrente dunha salazón, a de Ofiunchal, ao lado da praia de Carril, ¿no? Pero bueno, digamos que para este momento, para un 3, ainda temos máis, penso que máis preguntas que respostas, ainda que o fragmentario do registro polo menos podemos ofrecer unha interpretación global. Bueno, nada máis, moitas gracias. Decías que o proceso de secado e de cristalización que vai subindo, remontando. O lógico non sería que fora baixando? Sí, eso é o que decía eu, que así funcionan todas as salinas, por gravedad. Aquí vamos ao revés. Pero as de aquí funcionan distinto. Por qué? Cal é o motivo? Desde logo o sitio probablemente ten bastante que ver a selección do lugar. Estamos nun sitio, instalan unhas fábricas de salga e despois idean un sistema para obter sal da auga do mar. Entón, que fan? Temos mareas, non están no Mediterráneo. O que temos é que regular a entrada de auga. E se regula a entrada de auga, consigues que os grandes depósitos os hinchas simplemente marea alta, levantando comportas. A partir de aí, hai un traballo intensivo en man de obra, por decirlo desa maneira. Probablemente non era un problema e probablemente tampouco é outra cuestión que habría que calcular. Cantas horas non o fixemos? Cantas horas son necesarias para encher algunhas das cubetas coas dimensións que temos, non?
eso sería arqueoloxía experimental, aínda non o fixemos. Alguna razón tiña, seguro. Sí, pero bueno, ten que ver con isto, e tamén con que é un sitio complicado. Ter a sal, os cristales na parte de arriba, no caso de chuvia, fai que non perdas toda a Igual era produción. complicado encher por arriba para que fora baixando, levar a auga máis arriba. Probablemente non poderías. E logo, se chove, é máis fácil salvar parte da produción se tes a zonas descristalizadores na parte de arriba e senón que non se tes na parte de abaixo. Probablemente perderías todo. Unha pregunta, porque antes dixeste que na Idade Media que había que traer de Aveiro o material porque era deficitario aquí. Bueno, había unha produción de salazón en Galicia importante, non? E había salazóns tamén. Seguramente un dos sitios máis coñecidos é a zona do Salnés, bueno, a toponimia tamén lle ven dali, non? E outros menos coñecidos. Non hai demasiados traballos sobre produción de sal en época medieval moderna en Galicia. De feito, hai moi pouco traballo feito. Entonces, nos faltan datos, pero a realidade é que se cadra mellor a produción era moi grande para o sal que se pode producir aquí. Estamos no límite de produción de sal por evaporación solar. En realidade, cara ao norte de Europa, todo o sal que se produce é sal ígneo, auga do mar ou dunha mina, pero que hai que facer un lume de baixo para que se evapore. E iso é así, pues, hai fábricas de sal en Inglaterra, en Suiza, nas zonas montañosas francesas tamén e demais, e todas son de sal ígnea, todas, absolutamente todas. Hai algúns casos que non, como son os casos moi particulares desa fachada atlántica francesa, ¿no? Que asemellable o que pode pasar aquí. Exacto. Nada. Bueno.